de moito valor e verteuno polos pés de Xesús. Entón, Xudas Iscariote, un dos 12, dixo: por que non se vendeu ese perfume e se lle deu nos cartos aos pobres? Xesús, decatándose, replicou: deixa que o faga para o día do meu enterro. Pobres sempre os tederedes con vos, pero a min non me tederedes sempre. Moitos xudeus souberon que Xesús estaba ali e achegáronse, non só por ver a Xesús, senón por ver a Lázaro, o que Xesús resucitara facía pouco tempo. Por ese feito, os pontífices determinaron matar tamén a Lázaro, pois por el moitos xudeus afastábanse deles e crían en Xesús. Entón, Satanás entrou en Xesús, chamado Iscariote, un dos 12. Foi os sumos sacerdotes e os xefes dos gardas para entregarlles a Xesús. Chegou o día dos águilas, en que Cristo debía celebrar a Pascua. Mandou a Pedro e a Xoán dicindo: ide e preparade para que vamos celebrar a Pascua. Vámonos presa, Xoán. Os demais están por chegar e ten que estar preparado para comer a Pascua. Mira, aí está o home co balde de auga que nos dixo o mestre. Boa, podía non dicir onde Xesús vai celebrar a Pascua. Sí, iremos a lugar. Dentro do cuarto. Podedes preparar todo o necesario. A derradeira aperta dun ser querido. A derradeira vez que sentará á mesa cos seus mellores amigos e poder miralos aos ollos. Ninguén o sabe, pero el sí. El sabía todo o que ia acontecer e celebrou aquela cea de despedida, mais tamén de memoria para os séculos vindeiros. Deus é Pai Noso, Rei do Universo, bendice estes alimentos que agora imos a comer. Que o Fillo do Home vaise, como está escrito del, pero pobre do home, polo que o Fillo do Home será entregado á morte. Mellor sería non haber nacido. Señor, eu non entendo o que nos estás a dicir. Eu, agora, vou lavar os pés de todos vós. É unha sinal de humildade. Maestro, pero ti varme lavar a mí os pés? Agora, ti non o comprendes, pero máis tarde ben que o comprenderás. Chamais me lavará os pés. Pedro, se non che lavo os pés, non terás parte comigo. Señor, sendo así non son pés, non tamén as mans e a cabeza. Pedro, o que está bañado está limpio, e vos estades limpos, aínda que non todos.
Neste intre foi glorificado o Fillo do Home e Deus nel. Este cáliz xa non representa a alianza que Deus fixo con vosos pais no monte Sinaí. Este é o sangue da nova alianza que vai ser derramada por moitos para o perdón dos pecados. Aseguro-vos que xa non voltarei a beber do froito da parra ata que o faga con todos vós no reino de Deus. Tomad e bebed. Isto é o meu sangue. Facede isto sempre en lembranza de mí. Pai, glorifica teu nome, glorifica teu fillo, para que teu fillo te glorifique a ti. Guarda en nome teu a estes homes que me deches, pregoche por eles, e por cantos creen en mí, a través da súa palabra. Onde hai un monte de oliveiras. Pronto saberedes. Mas, que podo dicir? Pai, quedade aquí. Abba, Pai. Todo é posible. Alonxa de min este cáliz. Será entregado a muerte. No más los pecadores. O que ubique, ese é. Prendédelo e elevade o ben seguro. Apenas chegou dixo: salve David, predicou. Meu pai, o filho do carpinteiro de Nazaré, eu conheço a sua família. A este
con il violín po baixo. Trouxéronte aquí acusado de blasfemia. Que dis a iso? Veña, deféndete. Prefires que sexa eu quen faga a miña oferta? Parei, non son fachendoso. Sé moi ben que un bo diálogo a tempo evita mortes e complicacións. Que me fan lembrar o Caifás mozo que cunde. Só que ti está chegando un pouco longe. Ao longo dos meus 30 anos de sumo sacerdote, crees lo que dis? E iso vai ser. E a iso chamase curación. Teñen os ollos ardentes de esperanza. Todo ansía na curación. Es consciente do dano que estás facendo. Trabucaste, Caifás. E non fago curacións para este mundo. Son sinais dun mundo na que todos verán e na que non haberá cegos. Non tiño nada contra a lei. Sempre dixen que a lei é un gran camiño para o amor. Poño amor sobre todas as cousas. Incluso por enriba de Deus. Deus é amor, non está nin por enriba, nin por debaixo. Eu sempre ensinei na sinagoga, no templo onde os xudeos se reúnen para facer oración. E nada falei en segredo. Que me preguntas a min? Pregúntalle os que me escoitaron. Eles saben o que eu dixen. Se me pegas, se valei mal, dime en que. Se non, por que me pegas? Este suízo non pode ser vale. E demais, onde están os demais membros do Sanedrín? Onde están? Quen convocou esta reunión a estas horas da noite? Soldado, levado daqui. Non hai dereito a votarme. Fora! Non hai dereito. Fora! Isto é unha farsa brutal. Fora! Consúrote de parte do Deus vivo que nos digas se ti es Cristo, o Mesías, o Fillo de Deus. Eu o son. E digo vos máis, veredes a este fillo do home sentado á dereita da súa majestade de Deus e vir sobre as nubes do ceo. ¡Blasfemou! Que falta faz máis testemunha! Acabades de oír as súas blasfemias! O vosso veredicto! Dale! O voso veredicto! Dale! ¡Morte! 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 Así sea. Non sei de que fala, non coñece ese home. Non sei de que fala, muller, non sei, non coñezo, nunca o vi. Maldita sexa, non sei de que fala, non coñezo, nunca o vi, non! Xudas tirou as 30 moedas no templo e arrastrándose aportouse. Os pontífices colleron as moedas e dixeron: non é legal botalas no tesouro do templo, porque son prezo de sangue. Celebraron o consello e compraron con elas o campo do alfareiro para a sepultura de Fariseos. Muchísimas gracias por su oído, exponenciado consejo por o bo comportamento e agardamos vos mañán pola mañán para que continuedes con nós para o cruz e sus vidas.
Que problemas hai, Longinos? Un tumulto na cidade, sí. Caifás mandou arrestar o profeta. Quen é ese suposto profeta? Galileo. Parece que os fariseos odian. Un Galileo. De quen estás a falar? Tal Xesús de Nazaret. Ben, é que temos que vernos con ele. E fora. Está Caifás o fronte con membros do Sanedrín e xente. Traen ao tal Xesús. Quere que te o xulgues. Por que non xulgades según a vosa lei? Gobernador, sabes que non se nos permite condear a morte a ninguén. Es ti, o rei dos xudeus. Visto o teimo do silencio, no que se encerra o acusado, nomeou o Longinus Catarus encargado da defensa. Quero sinalar no informe que o acusado non está desasistido. Desexo ao acusado consultar algo da defensa. Que comence o xuízo. Proclamouse rei e espallou a idea de que o seu reino está por encima da potestade e da xurisdicción de Roma. Espallou a idea de que o seu reino está por encima da potestade e da xurisdicción de Roma. O procurador Poncio Pilatos comprometeuse a non interferir nos asuntos religiosos. Eres rei. Son rei. Pero o meu reino non é deste mundo. Se fora deste mundo, a miña garda loitaría para que non caese na man dos xudeus. É certo. É Galileo. E, polo tanto, está baixo a xurisdicción de Herodes. Herodes Antipas. Poncio Pilatos manda que este hombre haga justicia con él. Súa Majestade é a máxima autoridade de Galilea, de toda a Xudea. Esperamos que este home sexa xulgado como se merece. É un tal Xesús de Nazaret. É Galileo. Non atopo delito ningún este home. Para min, só é un pobre. Cuidado, devolvédolle a Ponce Pilatos, e xa verá o que facer con ele. Gobernador, Herodes negas a confiar este hombre. E de novo, imos precisar reforzos. Non quero forzar, nin provocar unha sedición. Xa hai unha sedición. Este hombre é reo de morte, gobernador. Queredes darlle a morte? Sí! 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 Decidide volmen. A cal destes dous homes queredes que vos deixen liberdade? O asesino e homicida e peligroso Barrabás? Oh, Jesús, chamado Mesías. Jesús non é o Mesías. É un impostor. É un blasfemo. Deixa libre a Barrabás. ¡A Barrabás! ¡Deixa libre a Barrabás! ¡Silencio! Basta! Basta! Cando decidirás librarte de todo isto?
Estou segura que Deus faralles pagar por todo isto. Jesús é o Salvador. Por que ten que padecer esta tortura? E por que temos que ver a nós? Aquí tedes o ¡Herreo de morte! ¡Crucifícao! Crucifico! Crucifico! Silencio. Calade. Sodes vos que o queredes crucificar. Non eu. Facedio vos. Pois que caiga sobre nós e nosa descendencia a sangre deste hombre.
dor enchía o silencio. As feridas do fillo do home quedaron mudas de espanto, pero as verbas precisaban abrirse paso, precisaban estourar nos corazóns e atopar sentido a injustiza daquel ser amado. Como explicarche que non teño amor cando tes rasgado o corazón? Agora xa non me lembro de nada. Fuxiran de min todas as miñas doenzas. O seren agora afastada da túa pel, da túa carne morta, fai que desapareza de nós o sufrimento primisenio. Pois ti xa non tes, ti xa non podes sentir sufrimento algún, Señor. Foi duro arrincar ese primeiro cravo. Mais duro será aínda este segundo. Xa queda menos, Xesús, para baixar entre os teus. O cravo da túa man é afastado por sempre de ti, e de nós tamén. Pobre nai, está chorando o pé do santo madeiro. Pobre nai, ante os sons dos acentos divinos. O derradeiro cravo, o que xuxeita os pés. Eses pés que percorreron tantos camiños na compaña dos seus amigos. As entranas de María, con nova dor traspasan. Os martelos que Xesús na alta cruz desencravan. Quen dixera dulces prendas para tanto ben achadas, que para alcanzar o cego houvese na terra escalas. Que casi non podo recoñecerte. Agora descansa, Xesús. Descansa. As túas penas xa remataron. Amortaxado xa, con sangue e auga, envolto no tremor do mundo antigo, celado polo velo da alianza. No teu glaciar exhaustas alondras queren abrir as ás e elevarse.
Vaya noite, compañeiro. No tempo que levo no exército de Roma, nunca sentín tanta paz. Eu estive botando pallada e pola miña bata traio novidade. Pola miña tampouco. Pregúntome onde se metería todo. Andarán agochados. Xa saben o que lles pode pasar. Que traes? Un perfume. Que ben cheira. Eu preparei unha crema de mirra e loe. Sociedade Matea Nicodemo xa unxiron as feridas do corpo do mestre, con perfumes e bálsamos. Eu vin as feridas das mans e dos pés, e a ferida do seu costado. Era horrible. Ainda se me encolle o corazón só de pensar. Eu, o que farei ao chegar ao sepulcro será unxir as feridas dos seus pés. Eses pés que tantos camiños percorreron repartindo paz e amor. Unxirei as súas mans. Esas mans que tanto ben fixeron. Ficaremos moi agradecida. Eu que farei será unxir a ferida do seu costado. Corazón que tanto amou. E non me cansarei de evitarle enamorado. María, puidaches entrar no sepulcro con Xosé Nicodemo? Non, soamente o vin dende fora, porque 2 soldados romanos impedironme entrar. Cando Xosé Nicodemo remataron, os soldados pecharon a entrada do sepulcro cunha lousa enorme. Alto! Quen sodes e onde ides por este camiño? Eu son María Magdalena. Esta muller é María Salomé. E imos ao sepulcro de Xesús para unxilo cuns aromas que preparamos, como é de costume. Veña, adiante. De todos xeitos, ides voltar pronto, porque non ides ser quen de entrar. Buscades a Xesús de Nazaret? Non está aquí. Mirade o lugar onde o puxeron. Agora, ide e decídelle aos seus discípulos e máis a Pedro todo o canto vistes. El vai diante de vos a Galilea, ali verédelo, tal como vos dixo. Trabucaste por de cova? Non, non nos trabucamos de cova. Era a cova de Xosé, a mesma na que puxemos o corpo. Ademais, saiu un anxo e dixonos que Xesús resucitou, que non estaba ali. Todo canto decides é mentira. O mestre está morto. Está morto. Pedro, a cova estaba aberta e Xesús non estaba dentro. Pedro, e todos vós, saiu un anxo e díxonos a nós: buscades a Xesús o Nazareno, non está aquí, resucitou. Ide e decidille aos seus discípulos e a Pedro todo o que vistes, e que Xesús estará con todos en Galilea. Estades oindo o que elas din? El dixo que resucitaría o tercer día. Por que non decides nada? Acaso non creen nas palabras que dixo o mestre? Tranquilo, Xoán. Por que non vindes comigo ao sepulcro? Eu tamén vou con vos. Pedro, imos con elas. Imos. Vos quedade aquí. Echade e non lle abrades a ninguén. Vayamos a contárllelo a todos os demais. Temos que ir a Galilea. Boame, podería decirme por onde se pode señora Galilea? María! Señor! Señor! Non me toques todavía, María. Ainda non ascendín ao meu pai. Anda, vai a xunta a nosos irmáns e dilles que nos vemos en Galilea. Viva Xesús! Viva Xesús! Xesús vive! Viva Xesús! Viva Xesús! Xesús vive!
Alleluia.